Moi bons días. Empezamos a rolda de prensa para dar conta da reunión que mantivemos co Comité Clínico no día de onte pola tarde e os flecos que estivemos pechando durante esta mañá. É o primeiro Comité Clínico que facemos despois de un período razonable de finalización da Semana Santa e de un período moito máis amplio, incluso dende o día 18 de marzo, que, como recordarán, empezamos a tomar as primeiras medidas de apertura con maior incidencia non só na mobilidade, senón tamén en un sector fundamental que é a hostalería. Sempre dixemos que era preciso agardar un espazo de tempo necesario, un período epidemiolóxico. Creemos que neste momento estamos en condicións xa de poder tomar temperatura a situación da COVID-19 e, en consecuencia, adoptar medidas en relación a actividade económica e, por suposto, tamén a determinadas conductas individuais e colectivas para seguir protexéndonos ata que teñamos unha inmunización completa como consecuencia da vacinación completa da poboación. Temos xa a incidencia das festividades. Temos a incidencia nas últimas 3 semanas longas, dende o 23 de marzo. Temos, polo tanto, datos que aconsellan, a partir de agora, facer pública as decisións que o Comité Clínico e o Servicio Galego de Saúde queren transmitir aos cidadáns de Galicia, que entrarían en vigor o próximo venres, é dicir, dentro de 48 horas na Comunidade Autónoma. Antes que nada, como é sendo habitual, pasamos a dar información sobre a situación epidemiolóxica que ten Galicia onte ás 20 horas. 2.400 casos activos. Se o total de persoas contaxiadas na Comunidade Autónoma, 26 atopan na UCI, 3% menos que facía 24 horas, e que supoñen un 89% menos do que chegamos a ter no pico da pandemia o pasado 7 de febreiro. 158 persoas atopan en hospitalización, o que supón un 86,9% menos das que estaban ingresadas no pico da pandemia. 2.256, que o resto se atopan en control domiciliario e, efectivamente, o número de persoas falecidas ascende xa a 2.370. Unha persona máis faleceu nas últimas 24 horas e aí, lóxicamente, o noso pésame e o noso apoio ás familias será e ten que ser continuado e constante. Hai 114.307 galegos que pasaron a enfermedade, que a pasaron e que se atopan neste momento inmunizados. Por lo tanto, este é o balance completo da pandemia dende fai algo máis de un ano que a sufrimos no mes de marzo do ano 2020, aínda que xa viñamos con algún indicador de persoas con algúns contaxios a partir do mes de febreiro. Ben, a nivel comparativo, como está Galicia en relación co resto de España? A incidencia acumulada de 7 días está en 41,8 fronte a unha media do resto de España de 108,99. Estamos máis que por debaixo da metade en relación coa media española. A incidencia a 14 días, Galicia está en 77,6 por 100.000 habitantes, a media de España está en 196,2 habitantes por 100.000. Estamos casi 3 veces por debaixo da media española. En ocupación hospitalaria, no que se refire a número de pacientes en UCI, Galicia é a comunidade autónoma con menos camas ocupadas nas UCIs, o 3,1% no conxunto do Estado no 21,5% e comunidades autónomas que rondan o 40% de camas ocupadas nas unidades de cuidados intensivos fronte a Galicia, que é a comunidade con menor ocupación de cama UCI como consecuencia da pandemia. Hospitalización convencional, número de camas ocupadas, o 2,2, en España casi o triplo, o 7,96. Galicia é a segunda comunidade autónoma con menor taxa de positividade. Eso quere dicir, por lo tanto, que temos unha población vulnerable, pero tamén que fomos capaces de salvaguardar a población de contagios e, en consecuencia, de afeccións, incluso de falecementos. Creo que é moi interesante, se les parece, facer unha comparativa descriptiva de como estamos actualmente fronte ao 3 de decembro, que foi cando iniciamos a apertura de Nadal, e como estamos hoxe fronte ao 18 de marzo, que foi cando iniciamos a apertura desta primavera.
Pois ben, en relación co comenzos de decembro, arrancamos coa apertura progresiva, recordarán, gradual e medida en algunhas cidades, en outras con menor intensidade. Estamos, sin dúbida, en mellor situación en prácticamente todos os indicadores. A situación de Galicia, con respecto ao mes de decembro, cando iniciamos a apertura, está claramente mellor que daquela época. A taxa 7 días en decembro eran 87, agora estamos en 42, é dicir, 45 puntos baixan, mentras que o nivel estatal sube. Estamos agora un pouco peor que no mes de Nadal, en España, 109 de incidencia 7 frente a 101. A taxa 14 baixou de 204 a 77 en Galicia. É dicir, 127 días de baixada, na media estatal a baixada é menor, 45 días. Casos activos pasaron no mes de Nadal de 7.136 a 2.400. Por tanto, hai unha baixada do 66% do número de persoas contagiadas. Se reduciu significativamente a ocupación hospitalaria. Pasamos persoas hospitalizadas en Nadal de 347, un 55% menos, 158. En UCI, de 62 persoas, un 58% de reducción. Pasamos a 26. E en canto a comparativa, respecto a un mes, é dicir, o 18 de marzo, que empezamos a apertura nesta primavera, pois tamén estamos nunha situación prácticamente idéntica. A taxa a 7 días casi non se move. Estábamos en 40 e agora estamos en 42. E a taxa a 14 días casi non se move. Estábamos en 78 e agora estamos en 77. Un día menos. Por tanto, nos movemos no entorno dos 40, 42, 75, 77. Estamos en posicións prácticamente iguais que estábamos fai casi un mes. Os casos activos, o 18 de marzo eran 2.575, baixamos 175. Estamos en 2.400. Situación claramente mellora na ocupación hospitalaria. O 18 de marzo había 55 pacientes na UCI, hoxe hai 26. Un 53% menos de pacientes en UCI e un 20% menos de pacientes total hospitalizados. Por tanto, podemos acreditar que xa fronte ao Nadal e fronte ao 18 de marzo deste ano 2021, a situación é mellor ou estable en función dos indicadores que inspeccionemos ou auditemos. A situación hospitalaria é mellor hoxe que a 18 de marzo e a incidencia acumulada a 7 a 14 días se mantén estable, un día menos a 14 e 2 días máis a 7. Estamos, por lo tanto, nunha situación boa, sin dúbidas, tendente á estabilización, en unha situación na que creemos debemos de avanzar na apertura progresiva, puntual e proporcional, de acordo co Código de Conducta e co libro de decisións que vimos adoptando dende fai un ano. Isto é así, tamén é así que se nota unha lixeira tendencia a subida nos últimos días en algunhas zonas, especialmente na cidade de Vigo e na cidade de Pontevedra. Insisto, a evolución nas últimas semanas ten sido boa e ven a demostrar, en primeiro lugar, que o proceso de apertura gradual, medido e proporcional surtiu efecto, que o que fixemos o 18 de marzo foi o correcto, que o que fixemos en Semana Santa foi o correcto, e que levamos concatenadas unha serie de acertos continuados e constantes dende que xestionamos a pandemia nesta última parte da mesma. Tamén quedou probado que os galegos actuaron con responsabilidade e con sentidiño. Cada vez observamos maiores conductas e compromisos no ámbito individual, no ámbito colectivo e tamén cada vez observamos maior compromiso na utilización como clientes do sector da hostalería. Maior compromiso dos titulares dos bares, dos restaurantes, das cafeterías, maior compromiso dos clientes deses bares, restaurantes e cafeterías e maior compromiso en xeral e maior sensibilidade coas pautas e os protocolos frente a COVID. Chegado a este momento, temos varios puntos a favor,
pero tamén varios puntos en contra. Creo que é bo, por lo menos para intentar facer un diagnóstico cos medios de comunicación, cales son os puntos que creemos que están claramente a favor e algún risco que se atisba no horizonte. A favor, todos os indicadores melloraron, sin dúbida, temos menor presión hospitalaria, temos unha disminución de mortalidade, non hai ningunha dúbida. A baixada moi relevante na mortalidade. Seguimos a ser a comunidade autónoma peninsular con menos falecidos dende fai 13 meses, dende que comenzou a pandemia. Temos a metade de falecidos que a media de España, e moi por debaixo das comunidades autónomas que ocupan as primeiras plazas de número de falecidos por 100.000 habitantes. Exactamente, a taxa de mortalidade por 100.000 habitantes está en 87,2, o doble na media de España, 161,48. Segundo dato positivo, hai un incremento pronunciado do ritmo de vacinación e agardamos que esta semana o 29% da población diana xa teña ao menos unha dose de vacina. E, a pesar de todas as incertidumes, estamos traballando coa hipótese de que no mes de xuño podamos ter inmunizados como mínimo coa primeira dose a todos os maiores de 60 anos. Ese horizonte no que estamos a traballar, coas incertidumes do número de doses, pero con unha estimación prudente, pensamos que estamos en condicións de poder albergar a esperanza de que a finais de xuño todos os maiores de 60 anos teñan as dúas doses ou unha dose da vacina fronte ao COVID. E, polo tanto, eso vai a ter, sin dúbida, unha repercusión enorme dende o punto de vista sanitario e tamén desde o punto de vista económico. Non fe falta que recorda a importancia da vacina. Galicia leva 25 días sin registrar un só caso positivo nas residencias da terceira idade. Os maiores de 80, que son o grupo que estamos a piques de culminar as dúas doses, supuxeron na primeira onda o 18,5% total de contaxiados. Actualmente representan o 3,5%. Sen dúbida, son moi bons os datos, albiscamos luces ao final do túnel, porque albiscamos que a vacina está producindo uns enormes impactos, tanto na baixada de mortalidade como na baixada de contaxios. Si nas residencias de terceira idade, que fomos a primeira comunidade autónoma que finalizou a dispensación da vacina, levamos 25 días sin un só contaxio, eso acredita e é unha mostra da importancia da vacina para toda a población. Pero que elementos nos preocupan e queremos compartilos cos galegos a través dos medios de comunicación? En primeiro lugar, sobre as vacinas. Hai unha incertidume en relación coa entrega das doses axeitadas. Non é necesario facer fincapé nas dúbidas que xurdiron, incluso a interrupción da vacinación no caso de AstraZeneca e agora, lamentablemente, no día de onte, pola tarde, as dúbidas que xurden en relación coa vacina de Janssen. É evidente que esa é un nubarrón no horizonte para seguir tomando decisións con maior intensidade. A segunda que lles comentaba é unha subida moderada, pero constante, de algúns días, de algunha porcentaxe de PCRs positivas. É certo que estamos nunha situación, como dicía, moi similar ao 18 de marzo, que daquela estaba baixando e agora, pois, hai en algunha cidade que o número de PCRs positivas sube algunhas décimas e algunha cidade que a incidencia acumulada 7 a 14 tamén subiu. É certo que na Coruña de Ferrol baixou dunha forma intensa, pero eso é un nubarrón. E o que ven a indicar que efectivamente se notou un certo incremento derivado da mobilidade en Semana Santa, daquela debemos estar vixiantes. Volvo a reiterar, sobre todo Vigo e Pontevedra, a data de hoxe. Ao mellor dentro dunha semana, pois estamos noutras cidades con maior preocupación. Por tanto, temos que seguir sendo áxiles a hora de detectar os gromos, actuar, diagnosticar, facer PCRs, test de antíxenos, cuarentenar e así circunvalar o virus para que non se extenda a outros colectivos. E temos que ser tamén moi activos como indicador adiantado de incidencia acumulada 7 días, que para nós neste momento é o indicador máis importante que nos leva a tomar decisións. Pois ben, ata aquí, por que tomamos estas decisións? Como estamos? Como estábamos no mes de Nadal cando tomamos unha decisión de apertura?
Como estamos dende fai un mes, dende o 18 de marzo, aproximadamente, a toda agora, e unha vez pasados os 9 días da Semana Santa, estamos en condicións de seguir tomando decisións. Como saben, onte o Comité Clínico, seguindo o protocolo que temos pactado, coñecido, pois seguiu tomando decisións e continúan en nivel máximo de restriccións 3 concellos, Carballeda de Valdeorras, Porto do Canamiñal e o Grove. Representan o 0,8% da poboación, 21.000 habitantes aproximadamente, que lamentablemente teñen un peche perimetral no seu concello co peche total da hostalería. Están en nivel alto 10 concellos, que representan o 2% da población galega, 55.248 habitantes. Estes 10 concellos, como saben, son Monterrei, Cortegada, Padrenda, O Barco, Rubiá, Barreiros, Carral, Boimorto, Boiro e a Illa de Arousa. Estes son os 10 concellos con nivel alto, só terrazas na hostelería e sin peche perimetral. Nivel medio, 18 concellos que representan o 6,2% da población, 166.000 habitantes. E os 18 son, tamén o saben, porque está publicado, o Irixo, Trabada, Meira, Pobra do Bollón, Muxía, Cambre, Ortigueira, Ribeira, Meis, Ribadumia, Sanxenxo, Soutomaior, Vilanova de Arousa, As Neves, Gondomar, Vilaboa, Marín e Meaño. Estes son os 18 concellos con nivel medio, que recordarán, son 30% de aforo no interior, 50% de aforo nas terrazas. O resto dos concellos galegos, é dicir, o 91% da población que vive en 282 concellos galegos están no nivel medio baixo, que significa mobilidade plena, é unha porcentaxe de ocupación do 50% en interiores e do 75% en exteriores no que a hostelería se refire e así, en consecuencia, todos os aforos do resto de actividades culturais, deportivas, etc. A terceira cuestión que nos preocupa é a proliferación de novas cepas, que son máis contaxiosas, como ustedes saben, son máis explosivas, porque se contagia con maior facilidade. Temos xa detectado que o 90% dos casos que se secuencian apareza a cepa británica. Este é o terceiro elemento, xunto cos dous anteriores. Dúbidas sobre a dispensación de vacinas, como consecuencia a falta de doses. Algúnha tendencia a alza en determinadas cidades e áreas sanitarias. Terceira, a cepa británica xa no 90% dos casos secuenciados. E a cuarta cuestión que nos preocupa é a cuarta onda. A cuarta onda xa é unha realidade en varias comunidades autónomas españolas. A nivel estatal, a incidencia 7 días se duplicou dende San Xosé ata o de agora. Pasou de 61 días de media a 112 días, 51 días máis. Por tanto, a cuarta ola en algúns lugares de España, en algunhas comunidades autónomas, pois xa é unha realidade que nos preocupa, lóxicamente, dada a interacción e a circulación dentro de España. A 14 días, a media das comunidades autónomas pasou do Ponte de San Xosé de 128 a 199, 71 días máis. Por tanto, si sube a 7 días 51 días de incidencia e a 14, 71 días a incidencia, evidente que a cuarta onda é unha posibilidade que non se pode desbotar, que xa está en algúns territorios, algúns deles non moi lonxe da comunidade autónoma, e, por tanto, é o cuarto factor determinante. Pois ben, cos datos positivos e as certas preocupacións que acabamos de referir, e despois de tomar a decisión, aplicando os protocolos, os concellos, en función da súa situación, o que avanzamos é de acordo coas decisións e os contidos que vou a trasladarlles. Van a ser pequenos pasos, pero son pasos hacia adiante, con firmeza, con prudencia. Son pequenos pasos porque debemos de seguir sendo prudentes, seguindo cautos, pero son pasos hacia adiante, non hacia atrás. Vamos a seguir tendo maior interacción, vamos a seguir tendo maiores horarios, vamos a seguir tendo maiores servizos. No ámbito da mobilidade, de momento decidimos seguir pechando
perimetralmente a comunidade autónoma polo incremento de incidencia 7 a 14 días que estamos observando en determinadas comunidades autónomas do conxunto de España. Por tanto, pensamos que é prudente, de momento, proseguir co peche perimetral autonómico dada o incremento que se produciu en España dende o día 18 de marzo a toda agora, tanto en incidencia 7 e incidencia a 14 e especialmente en algunhas comunidades que están en risco alto. Evidentemente, sigue aberta a comunidade autónoma para todas as persoas que veñan a traballar a Galicia, sigue aberta a comunidade autónoma para todas as persoas que traballando fora sexan residentes ou veciños con domicilio habitual na comunidade autónoma, siga aberta, pois, a comunidade autónoma como estaba aberta a toda agora, pero non a podemos abrir sin límite e en calquera circunstancia, porque a situación de España, aínda en algúns puntos, nos preocupa. Segunda decisión, continuamos coa progresiva apertura das residencias da terceira idade. O Comité Clínico acordou dúas medidas para seguir abrindo as residencias, tanto ás familias como aos propios residentes, que son as seguintes. A toda agora, cada residente podía recibir tan só a visita de 2 persoas de referencia, agora pode recibir a visita de calquera persoa, eso sí, con cita previa e de un en un nas residencias da terceira idade. Só é necesario, pois, chamar a esa residencia, concretar o momento en que se vai a producir a visita e calquera persona pode ir a ver a unha persona, a un maior que este nunha residencia de terceira idade en Galicia. Efectivamente, de acordo cos parámetros e os protocolos que veñamos aplicando. Pero pasamos de 2 persoas como máximo por maior a sin límite as persoas que podan visitar a ese maior. Tamén abrimos o número de días no que o maior pode sair á rúa. Recordarán que antes solamente eran 2 veces por semana, cunha duración de 2 horas cada vez da saída, agora poderá sair 3 veces por semana cunha duración de 4 horas cada unha das 3 veces que poda un ausentarse da residencia para ver, para pasear, para facer calquer tipo de xestión ou ir a ver a calquera persoa. Estas medidas, sin dúbida, siguen redundando no benestar do maior. Pensamos que son medidas axeitadas, os maiores están todos vacinados. É certo que iso non significa que non podan ser portadores do virus, aínda que a carga viral é inferior. Por tanto, pensamos que nesta situación este proceso de apertura é un proceso razonable e proporcional. Terceira decisión, no ámbito do avance, o toque de queda pasa das 22 ás 23 horas. En toda a comunidade autónoma galega, por tanto, ata as 23 horas se poderá deambular en calquer lugar do territorio da comunidade autónoma con independencia da situación concreta de ese municipio que conforma a comunidade autónoma. É unha decisión que entendemos lóxica pola situación epidemiolóxica e tamén despois do cambio de hora, xa que anoitece, ben pasadas as 9 da noite, e pensamos que non tiña ningún sentido meter a xente na casa obrigatoriamente 45 minutos despois de que anoitecera e creemos prudente chegar ata as 23 horas de forma inmediata a partir do venres. Tamén a situación epidemiolóxica, insisto, é clave para tomar esta decisión. E, por último, a cuarta decisión se refire á apertura da hostelería. Tomamos 2 decisións en relación a este asunto. Mantemos como tope para a apertura dos bares as 21 horas. Todos os bares galegos van a proseguir abertos ata as 21 horas e ampliamos os locais restaurantes, os locais de restauración, que poden servir ceas ata as 23 horas, considerando que hai que axustar, lóxicamente, sair do restaurante para estar as 23 horas na casa, dado que o toque de queda empeza as 23 horas efectivas. Que locales poden abrir ata as 23 horas? Que locales poden dispensar as cenas ata ese franxa horaria? As concrecións se publican no Diario Oficial de Galicia mañá, pero entendo que deben de ter 3 requisitos. Primeiro, que conten con licencia de restaurante, por tanto, locais con licencia de restaurante. Segundo, que funcionen con cita previa e conserven un rexistro de clientes. E terceiro, que garantan a calidade do aire mediante controles de CO2 no local. Por tanto, todos aqueles que teñan a licencia de restaurante
e que se comprometan a ter un rexistro de clientes e a mercar un aparato, no caso de que non o teñan aínda, para medir o CO2, poderán, a partir deste fin de semana, iniciar unha ampliación do horario dende as 21 horas ata as 23 horas. Reitero, ás 23 horas todos os galegos temos que estar xa recollidos nos nosos domicilios, pero se un ten un restaurante baixo da casa, pois poderá salir do restaurante ás 22:45. Se un ten un restaurante un pouco máis lonxe, pois terá que salir ás 22:30. Eso xa é unha cuestión de propia disciplina e organización individual. O certo é verdad é que os restaurantes poderán estar abertos ata as 23 horas, pero as 23 horas é o límite máximo para cumplir o toque de queda. Por tanto, se pode ir a cear a un restaurante? A resposta é que sí. Se pode ir a cear cunha reserva, se pode ir a cear en aqueles restaurantes que teñen licencia como tales, e se pode ir a cear en aqueles restaurantes onde se comprometan a ter un rexistro de clientes, dado que un gromo que se poda producir nos momentos de maior distensión, que se produce normalmente nas ceas, sobre todo os fines de semana, pois que teñamos de forma inmediata contacto e relación de persoas que cenaron nese restaurante, nesa mesa, en definitiva, para poder axudar a parar o contagio que circunstancialmente poderían producirse, aínda que cada vez estamos máis convencidos que, sobre todo, os restaurantes con zonas de comedor aparte e cunha licencia axeitada e que cumplan estes requisitos, será mínima a incidencia. Por tanto, estas son as decisións que onte pechamos co Comité Clínico, son decisións que creo que están notificadas xa ao sector da restauración, polo menos as decisións básicas nesta mañá a través do vicepresidente primeiro. Seguimos dando pasos, o método sigue sendo o mesmo, vamos a dar pasos proporcionais, medidos con cautela, pero pasos adiante, vamos a intentar evitar os pasos atrás. A vacinación está a supoñer un enorme avance, de momento insuficiente, pero é un avance. Estamos precisamente nun momento fundamental, metidos de cheo na vacinación de maiores de 65, un punto de inflexión na pandemia, porque non hai que esquecer que 9 de cada 10 falecidos tiñan máis de 70 anos. Por tanto, seguro que se desploma a mortalidade, xa se está desplomando, e a clave agora é que se desplome o número de contagios, que tamén se está desplomando, pero aínda persisten como consecuencia de que a vacina non a temos en toda a súa extensión poblacional. E tamén nos achegamos a outro momento fundamental, que onte foi tratado no Comité Clínico, que é a previsible finalización do estado de alarma ao próximo 9 de maio. Evidentemente, o Comité Clínico, xunto co asesor xurídico xeral, que forma parte do comité, onte nos dedicamos a auscultar que posibilidades temos para seguir tomando decisións despois do 9 de marzo, que seguiremos sin vacinas suficientes e que seguiremos sin unha lei de xestión da pandemia, dado que, despois de un ano e un mes, o Goberno Central dimitiu da súa responsabilidade de xestionar legalmente a pandemia, ademais de dimitir das súas responsabilidades de xestionar sanitariamente a pandemia. A día de hoxe, estamos estudando que podemos facer desde o punto de vista de peches perimetrais, que podemos facer no caso de que fora necesario, que podemos facer desde o punto de vista de mobilidade individual e colectiva. En fin, isto está neste momento sometido a dictame da asesoría xurídica. Nós lamentamos profundamente que todo parece indicar que a lei da xestión da pandemia galega vai a ser recurrida ante o Tribunal Constitucional e todo parece indicar que, ademais, será recurrida con solicitude de suspensión das partes do texto que o Goberno decide recurrir. E, por tanto, nos quedaremos sin cobertura legal con lei autonómica en parte para a xestionar a pandemia. Sin estado de alarma e sin cobertura legal en parte. Coa lei de xestión da pandemia que aproba o Parlamento galego é doblemente difícil poder xestionar a pandemia con rigor, con seguridade xurídica e con certezas. Non é de recibo, estamos bastante disgustados con esta situación, moi sorprendidos de que nun momento onde os presidentes autonómicos somos a autoridade delegada do Goberno no estado de alarma, nin siquiera nos comenten
si algunha das nosas decisións van a ser denunciadas, si algunha das nosas decisións van a ser anuladas. Non temos ningún comentario oficial, pero todo parece indicar que o Goberno presentou o recurso ante o Tribunal Constitucional e, ademais, o recurso é no máis sentido e profundo de producir a suspensión das partes recurridas da lei, nin siquiera abrir unha comisión mixta para poder falar e poder concretar a interpretación correcta. En fin, nós vamos a seguir como a todo agora, vamos a ser moi cautos, faremos aperturas graduales e medidas como as que acabo de anunciar, continuaremos coa vacinación. Galicia é a segunda comunidade autónoma con maior porcentaxe de población vacinada coa primeira dose, que é determinante para mellorar a inmunidade dos cidadáns. Despois de Extremadura, Galicia é a segunda comunidade autónoma con maior porcentaxe de población vacinada, e Galicia tamén se atopa entre as comunidades autónomas que están por riba da media nacional coas dúas doses dispensadas. Galicia estamos no 8,1, España está no 7,8, a pesares de que somos a segunda comunidade autónoma con máis población maiores de 80 anos. E esta semana prevemos administrar 130.000 novas vacinas, que son todas as que temos a disposición, salvo a prudente despensa que deixamos ante rupturas de stop, e onde nos damos conta de que esa conducta de prudencia foi moi útil e moito máis ante as incertidumbres que estamos a vivir en determinados laboratorios que están disminuindo a súa dispensación, interrumpindo o ritmo de entrega de vacinas, e algúns deles todavía sin dispensar como consecuencia de que está sendo analizado pola Xencia Americana do Medicamento e pola Xencia Europea. Ata aquí as nosas decisións. Espero e desexo que esta nova situación de apertura cun toque de queda ata as 23 horas e cunha apertura dos restaurantes, dos locales con licencia de restaurante ata as 23 horas, pois produza unha situación epidemiolóxica similar a que temos, e podamos manter esta situación e ir, porque non, si nos siguen acompañando estos bons resultados, ir pensando en novas aperturas dentro de varias semanas, unha vez que teñamos visto auditado o impacto que producen as medidas que entrarán a vigor o próximo venres, como ven sendo habitual, de acordo con o noso manual de conducta epidemiolóxica, que son períodos de 8 de días de períodos epidemiolóxicos para poder observar outras medidas que espero sexan de apertura. Volvo a reiterar e finalizo. Si vemos que o índice sube, actuaremos. Si vemos que en algúns concellos se dispara a incidencia, tomaremos as decisións que correspondan, sobre todo no ámbito da hostelería, que é onde temos maiores posibilidades. Temos que reiterar que isto non acabou. A vacinación acabou de empezar. Estamos no 24% de población con primeira dose, 29% a fin de semana. Ainda nos queda moitísimo traballo por facer, máis do 70% dos galegos non están vacinados nin siquiera nunha primeira dose. Por tanto, ainda queda moito traballo, e eu pediría o mesmo esforzo e rigor que mantivemos dende Navidad, moi especialmente dende o 18 de marzo, onde tomamos a decisión de abrir a comunidade autónoma para a hostelería e para o comercio e outras actividades que tiñamos pechado na terceira onda. De momento, estamos surfeando a cuarta onda sin impactos. Espero que así sexa o final e estamos, en fin, optimistas de poder ofrecerlle a Galicia esta apertura e esta maior comodidade nos dereitos individuais e tamén nun sector especialmente querido para o Goberno e especialmente apoiado polo Goberno, como non podía ser de outro xeito, que é o sector da hostalería, que é un sector clave para Galicia, tanto desde o punto de vista de emprego como desde o punto de vista de integración social. Aos galegos gústanos acudir aos bares, os galegos, si podemos, gústanos tomar algo nun restaurante, si podemos, os bares, as cafeterías
os restaurantes galegos son sempre unha ampliación do noso propio fogar. Por conseguinte, nos gustaría poder seguir dando boas noticias ao sector. Cuídense, aínda queda moito traballo, as cousas van ben, pero nadie pode asegurar que as cousas empeoren. Por tanto, se seguimos cuidándonos como todo agora, seguiremos indo ben e incluso poderemos mellorar. Mais nada, hai aquí a información e as decisións do Comité Clínico. Moitas grazas. Buenos días. Le quería preguntar de qué modo va a entorpecer al proceso de vacunación la no entrega de las dosis de Janssen y qué propuestas va a llevar hoy al Consejo Interterritorial en materia de vacunas, ya que, por ejemplo, Cataluña va a pedir que se retrase la inyección de las segundas dosis para así poder llegar a más gente solo con la primera. Gracias. Efectivamente, la paralización de la entrega de las vacunas de Janssen pues es una mala noticia. Especialmente, en nuestra opinión, teníamos pensado dispensarlas a los grandes dependientes y a las personas mayores de 80 o mayores de 75 que están en sus casas y que no pudieron desplazarse a los centros de salud. Y esto era muy importante porque eran 8.500 dosis igual a 8.500 inmunizados. Y además de las personas con mayor dificultad de desplazamiento. Lamentablemente esto no ha podido ser. Vamos a ver lo que van a decir las autoridades farmacológicas americanas y europeas y estamos muy atentos a esa decisión. Yo espero que las dudas se esclarezcan. Lo que es evidente es que ha habido 100.000 muertos por COVID en España. Todavía hoy nadie puede certificar que haya habido un solo muerto como consecuencia de la dispensación de una vacuna en España. Creo que esa comparación es lo suficientemente clara para ver la importancia de las vacunas. Nosotros, con una población envejecida, el 25% mayor de 65 años en Galicia, podemos certificar y certificamos que en los últimos 25 días no ha habido un solo contagio en todos los mayores que viven en las residencias de tercera edad en la comunidad autónoma. Esto es algo evidente, concluyente de la importancia de la vacuna. Estamos con una mortalidad de 1, 2, 3 personas. Llegamos a tener mortalidades diarias superiores a 20 personas. Eso en los tramos tranquilos de la crisis. Tuvimos unas mortalidades superiores durante los puntos álgidos de la tercera ola. Por tanto, es clave, insisto, es clave la vacuna y los efectos positivos de la vacuna son muy superiores a los riesgos de la misma, lo cual no significa que no debamos, dado que es un fármaco que vamos a dispensar a toda la población, ser cautelosos, pero pediría ser un poco más rápidos en la toma de decisiones y un poco más didácticos en la explicación de la importancia y la relevancia de las vacunas. Nosotros vamos a llevar al Comité Interterritorial, por supuesto vamos a escuchar, como no puede ser de otra forma, las distintas propuestas que quieran plantearnos los servicios de salud del resto de comunidades autónomas, por supuesto que sí, todas son bienvenidas. No le oculto que también hemos valorado la posibilidad de dispensar la primera dosis y esperar a la segunda. Cuando el colectivo es de personas mayores vulnerables, creo que hay que ser muy prudentes con esto. Que hay que ser muy prudentes con esto. Pero, en fin, nos sometemos a cualquier consideración clínica modulada y motivada sanitariamente. Y, desde luego, lo que Galicia va a informar al Consejo Interterritorial es que vamos a empezar a dispensar el certificado de vacunación de forma inmediata esta semana. Todos los gallegos que han sido vacunados en servicios de salud de la comunidad autónoma, en centros sanitarios o en lugares masivos de vacunación, vamos a dispensar ese certificado que acredita que están vacunados, con la fecha de la vacunación, con el lote de la vacuna dispensada y, por supuesto, con la marca de laboratorio de la vacuna que fue objeto el beneficiario de la vacunación. Y esto debería de tener consecuencias. Una persona que está vacunada debe de poder acreditar su situación de inmunidad y que esto sea útil para determinadas cuestiones. Y eso son lo que vamos a plantear en el Consejo Interterritorial. Lo lógico es que si una persona está vacunada tenga mayores facilidades de movilidad que una persona que no lo está.
Y comprendo que esto es una discriminación hacia los que todavía estamos esperando por la vacuna, pero una vez que hemos vacunado a la gente, vamos a darle a esa gente pues, mayores derechos de movilidad porque no suponen un riesgo para el resto de la población. Vuelvo a reiterar, esta es nuestra postura, es nuestra posición y, desde luego, lo que ya le indico es que el Servicio Gallego de Salud esta semana comenzará a certificar mediante código QR que se puede bajar de los distintos aplicativos del Servicio Gallego de Salud y de nuestras páginas web para que se pueda acreditar que más de 600.000 gallegos, creo recordar, están vacunados. No con las 2 dosis, pero sí con una, y hay otro porcentaje importante, el 8% de la población, que está ya inmunizado con las 2 dosis. Esto es lo que vamos a llevar al Consejo. Buenas tardes. Quería preguntar si manejan algún plazo concreto para la revisión y actualización de estas medidas, tanto a la baja como al alza. Sí, siempre utilizamos un plazo que es el de los 10-12 días, ¿no? Yo creo que el Comité Clínico dentro de 15 días, es decir, el martes que viene, no, el siguiente martes, debería de evaluar y ver si podemos seguir abriendo la hostelería y podemos seguir ampliando el toque de queda. Pero insisto, esto es lo que venimos haciendo con normalidad. Esperamos 10-12 días. Esos son nuestros episodios o periodos epidemiológicos que consideramos dentro de la prudencia con la que actúa el Comité Clínico y a partir de ahí pues, seguiremos tomando decisiones. Por supuesto, la activación y la actualización de ayuntamientos que entran y bajan, eso es automático. Eso se produce cada martes y cada viernes de cada semana. Pero a lo que usted se refiere, que es a todo el foco comunidad autónoma, dentro de 15 días tomaremos decisiones y las comentaremos. Boa tarde, presidente. Quería facerlle unha pregunta sobre vacinación. Si vostede é partidario de poñer a segunda dose de AstraZeneca ahora mesmo suspendida e, en todo caso, de non prohibirle a unha persoa que recibiu a primeira que poida acceder á segunda dose de forma voluntaria, con un consentimento ou algo similar. Eso en primeiro lugar. E recordando as verbas que dixose no Parlamento, quería pedirle unha precisión. Ese 2,63% de maiores de 80 anos que rexeitaron activamente non recibir a vacina vai ser rechamado ou solamente os que non acudiron a esa vacinación por motivos justificados? Con respecto á Lei de Saúde de Galicia, quería preguntarlle se o señor Iceta respostou á petición de Galicia, si ten algunha idea de si vai haber algún tipo de negociación, si siguen insistindo, se houve contactos. Sobre as medidas que vostede deben de anunciar, non anunciou nada con respecto aos aforos e ás reunións. Entendo que se manteñen tal cal e, neste sentido, si as medidas de hostelería afectan a todos os niveis que hai en Galicia ou hai algunha excepción por niveles, e si teñen o grado de implantación do medidor de CO2 que hai agora mesmo na restauración, se o sector hosteleiro lles puido dar este dato e se vai a ser un requisito inmediato, se hai posibilidades de mercar este aparato de forma inmediata. Graciñas e perdón por las preguntas. Vale, a batería de preguntas que vostede formula intentarei contestar. En primeiro lugar, o que estamos observando é unha gran responsabilidade dos galegos. De feito, a pesares das distintas decisións e contradicións que se produxen en relación coa vacina da AstraZeneca, o 75% dos galegos están acudindo con normalidade a ser vacinados coa vacina AstraZeneca despois da dúbida que xurdiu se era correcto facer con menores de 55 ou limitar de 60 anos hacia arriba, hacia 70 anos. O 75% a semana pasada acudiu a vacinarse. Eso é un excelente indicador. A miña opinión persoal sobre este asunto non ten moita relevancia. Primeiro, porque non son epidemiólogos. Segundo, porque non son microbiólogos, non son especialistas en vacinas. E, por tanto, creo que a opinión de un presidente autonómico non ten maior relevancia. O que sí, dende logo, podo acreditar é que necesitamos unha decisión de forma inmediata para as persoas que están coa segunda dose de AstraZeneca pendentes. Necesitamos tomala xa, porque nos primeiros días de maio vence o período para volver outra vez a inyectar a segunda dose. O que sí digo
é que hai millóns e millóns de persoas vacinadas cunha dose e con dúas doses de AstraZeneca e a porcentaxe de consecuencias ou adversidades é do 0,0 o decimal que dependerá de cada país. Por tanto, sigo tendo moi claro que é moito máis perigoso non vacinarse con AstraZeneca que, por suposto, inmunizarse con esa vacina. Agora ben, lle corresponde ás autoridades sanitarias e farmacolóxicas tomar unha decisión definitiva. En relación co número de persoas de maiores de 80, que efectivamente, algunhas veces, pois, probablemente porque os colleu a notificación pois nun momento no que non pensaban que iban a ser vacinados de forma inmediata, probablemente porque outros, pois, ao mellor non tiñan unha persona con quen consultar os seus fillos ou os seus familiares. Bueno, o certo é que houve persoas que non acudiron a vacinar e outras persoas que non localizamos. A resposta, vamos a chamalos a todos outra vez? A resposta é que sí. Tanto os que non fomos capaces de localizar, porque evidentemente están sin notificar, son os menos, como, sobre todo, aqueles que rexeitaron, porque temos que convenceros de que se vacinen. Vamos a volver a rechamalos a todos. E, de feito, hai un teléfono habilitado a tal efecto para calquer persona que poderá ter algunha laguna ou algunha falta de concreción para volver outra vez a vacinalo e, de feito, estamos facendo con normalidade. Efectivamente, o vicepresidente primeiro remitiu ao ministro de Administracións Públicas, o señor Iceta, unha carta formal, ademais da miña, propia, donde me respostou favorablemente, remitiu para solicitar unha comisión mixta para avaliar o posible recurso de inconstitucionalidade anunciado por membros do goberno. A resposta foi ningunha. Non hai resposta, non hai, por tanto, ningunha comunicación do goberno e toda a información que temos é que o goberno tomou dúas decisións. A primeira, recurrir a lei para xestionar a pandemia da comunidade autónoma e, o que é máis grave, solicitar a suspensión inmediata de determinados contidos de esa lei. E todo isto sin comunicar para nada a comunidade autónoma esta presunta decisión que, lamentablemente, o vamos a conocer en horas porque estamos preparados xa para recibir a notificación do Tribunal Constitucional donde nos notifica a suspensión de determinados artigos da lei. Comprenderá que eso non o podemos admitir, nos parece unha deslealdade que non merecemos e, dende logo, nós non actuamos así en ningún caso co Goberno central. Sobre a hostalería, as ceas ata as 23 horas é en toda a comunidade autónoma onde está aberta a hostalería, que é prácticamente no 98%. Dos territorios onde vive o 98% da población galega, salvo en aqueles lugares onde a hostelería está pechada, que son 3 lugares, 3 concellos de restricción máxima, o resto, en restricción alta, se pode ata as 23 horas nas terrazas, e o resto de concellos se pode no interior, de acordo cos aforos de cada un das zonas. Por tanto, non hai limitacións, salvo aqueles que está pechada a hostelería o 100%. Medidores de CO2, moitísimos restaurantes que teñen licencia de restaurante, polo tanto, dan comidas, ceas, etc., xa teñen, desde fai meses, medidores de CO2. Probablemente haxa algún local que non o teña. Espero, desexo, que nesta tarde podamos concretar si é necesario, imprescindible, dar algún día, algunhas datas para poder mercar esos medidores, pois entendo que o podemos facer. Vamos, desde logo o que non pode ser son semanas, pero unhos días para adecuar, dado que a partir do venres é exixible, entendemos que a nosa obriga ser prudentes e aceptalos. Creo que contestei a todas as preguntas. Vale. Se alguna máis? Se non temos máis na sala, temos unha videoconferencia Carlos Castrillón de Metropolitano. Adiante. Non te escoitamos, Carlos. Non te escoitamos. Parece que temos problema con micro. Traslado unha pregunta que non digo tamén por WhatsApp. Tengo unha dúbida sobre os horarios do comercio.
comercio. Pregunta se ao ampliar o toque de queda se permite tamén aos comercios ou supermercados abrir ata as 22 horas. Pois é unha boa pregunta, porque non teño a resposta neste momento, por lo menos non a sei, por tanto vamos a ver se somos capaces de, ao longo dos próximos minutos, de poder darlle traslado a unha información puntual. Onte, efectivamente, o que tiñamos problemas é a hostelería e nos centramos na hostelería, pero se hai algunha actividade como consecuencia do toque de queda que poder estar afectada e, polo tanto, como consecuencia da ampliación do toque de queda que se poda mellorar, pois seguro que a asesoría xurídica e a Dirección Xeral de Saúde Pública están tendo xa contacto para concretar esa orde que mandaremos a aplicar no Diario Oficial de Galicia de forma inmediata. Contestaremos esa pregunta e disculpe por non poder contestarla con rigor. Moi ben, pois moitísimas grazas. Seguimos traballando. A ver se temos boas noticias. Moitas grazas.